A auga tamén influía, tiña, se non era auga ruín tamén xa o pan non xa era, non, todo influi. Canta mellor calidad fora, mellor pan se facía. A auga a fonte, unha fonte que había aquí na Brea, ainda está, ainda está. Enxámola con cazo, que non había, non tiñan pinchos, des, nada. Casellas, con as sellas, e íbamos á auga, e a madrugada xa, uns atrás dos outros, a auguiña á fonte. O trigo iba, me era baldai, todo baldai. Eu xa fun a Malpica, como chama? Aqueles lugares que hai, eu que xa non me acordo. A Seae, a Cocoesto, todo por aí, vamos. Sí, o pai dormía co trigo de noite, cantas veces dormiu aí nunha aldea que temos aí en riba, é como o meu pai e todo o mundo. E así xa era a vida de antes, miña fiña, era unha esclavitude. E vamos ao Muño do Quinto, que ainda está o Muño do Quinto da Moia, eh? E agora é máis moderno, pero moi trigo. Nós íbamos buscar o trigo, e levábamos para o muiño, e Brandón, xa era Brandón, que ollo, perdón, non moía, e despois íbamos a buscar os cabalos, todos os cabalos. Era moita esclavitud de Dios, era un tempo, non é chico. A broa, tamén igual, o fermento como a, bueno, hai que mudar o fermento. E a broa hai que botar a abrir, a ferver a auga, e botar a abrir, e deixala nun anaco, que estea ben abertiña, e pois ao que se empeza a amasar, o pan blanco, pois se fermenta a broa. E tamén se amasa ben amasada, canto máis amasadinha, mellor. É igual que o pan. A broa faz, menos que hai que botala a abrir. Non se pode que de auga fría, que daquela non xunta. Porque o millo é moi áspero. A fariña de millo non é como a blanca, que é máis gruesa, máis. E hai que botala a abrir para que abra a broa, para que despois a broa sea bonita, mas que sea boa, que senón non é. Se vai a auga fría non se faz pan boa. Daquela non escarralla e portos cada vez, pois vai o viña fervendo, e chamamos de botala a abrir. Hai que botala a broa a abrir, meu filliño, vai. E cantábamos a auga fervendo, e botamos a broa a abrir. E vamos ao Muño do Quinto, e a vez vamos ao de Cancela, que é o de aquí na Brea, aquí na Brea. A onde nos carrera, pero máis íbamos ao do Quinto, eh? Máis veces íbamos ao do Quinto. E íbamos por mundo adiante, polas casiñas adiante, e íbamos lá para o muiño. E despois ali esperábamos pola fariña, e se casca, e viñamos a casa, esperábamos pola fariña, e despois viña a fariña, e balutar, como diana, balutar, e despois amasala. E ala, o trigo era así, ir polas casas dos obradores, e levaban polo muiño. As cousas boas, para facer cousas boas hai que ter boa materia. Ten que calquera cousa que sí, eh? E a xente está, ai, ven que sirve, bueno, deixo ir, ven que sirve. Non é así. Servir ruín, por desgracia, pero a cousa canto mellor sea, mellor é para todos. O que o vende, mas o que o compra. Eu digo que sempre elas, eh? Vos non, mira, non se gana tanto, muller, claro, tanto non se gana. Porque, claro, as fariñas ruíns son máis baratas que as boas. Pero aquí sempre se cociu fariña boa, eh? Se a ruín algún día, claro, pero a fariña ten que ser boa. Que se non é boa, non se fai bo pan. E a non. Eu digo sempre. É así. Balutábase a fariña con aqueles barutos máis grandes, como aquela. E tiñamos na artesa, e tiñamos tamén uns barrotes atravesados, así, unha comparante esta, e tiñamos así uns barrotes atravesados, e agora tomámonos toda a man, así. Toda a man. E co que se lle quitaba, co que se, chamáballe pan mesmo, o rulón que traía a fariña, ese facíamos o pan mesmo. O que lle quitaba a fariña blanca. Non sabes? Isto non é agora, eh? Estes non fan así. Balutan a fariña, quítase o rulón, e o rulón que se fa, o que quita, é pa pan isto. E faise o pan amasar co blanco, bonito. E ve que ten un cachiño de masa de anterior para facer o fermento. E facíamos o fermento con ese isco. E o que estaba leve, 3 ou 4 horas, facías antes. E despois facía, amosábamos. E cocíamos pola tarde, non se cocía de noite como agora. Non, se cocíamos, se cocía dúas veces, ou bueno. Cada cocedura ao 6 horas, menos se facía, porque non había levadura. E levaba máis tempo. E quedaban o pan aí por as 12, 1 da noite, por aí. E outro día pola mañán, íbamos repartir o pan cos cabalos, cos teiróns. E pa feira igual. Pa feira íbamos cos cabalos. E pois antes facíase en todo o día, que non era como agora. Marchábamos pola mañán e viñamos de noite. Viñese de noite. Porque, claro, era así, a xente non era como agora, que estaba todo o día na feira. Pero agora, pois nada. E antes non, hasta a noite non viñamos de repartir. E salíamos de noite de catro feiriñas, de Peixaco, onde fora. E chegamos ás 10 da noite á casa. Desde pola mañán. E masaraban. Unha artesa que era artesa. Temos aí fora. Que foi tudo que quitaron para fora. Agora é amasadora, porque antes era toda a man. Sanidade non deixa ter. E unha hora non levaba a amasar, unha hora. Unha hora unha cocedura. Dios. Amasalo solo, eh. E despois a hora, dábase a volta na artesa, comías por cima da masa. Así era xa antes. Era moi bonito, eh, pa o mundo de antes é máis bonito que o de agora. Como fe é. Mas temos pasado pipa. E con fame todo, eh. Porque íbamos por aí adiante, vas cos cantos do trigo que se levaba. E se estaba un gaxiño de bruna comela. E pois pasábamos ben, eh. O que se empeza a amasar, o pan blanco, pois se fermenta a brúa. E tamén se amasa, ben amasada, canto máis amasadinha, mellor. É igual que o pan. A brúa, menos que hai que botala a abrir. Non se pode cocer ca auga fría, que daquela non xunta. Facías as bolas, primeiro, ao que teña un pouquinho de bola no forno, empezabas a boletes. E máis que a bolete e bola, daquela non se facía o pan este, e brúa. E o pan do huevo tamén, e nós máis que pan do huevo non facíamos. Ni facíamos cachón, ni nada. Pan do huevo, sí. O pan, había que facer o isco. Había que ter un pouquiño isco para facer o fermento. Porque sin pai non hai fillos. Na cociña da casa, sí señor, na cociña da casa. Onde cocía, estábamos onde vivíamos. Sí. Onde vivíamos. Nós tiñamos o forno aí. E aí tamén tiñamos, comíamos, mas tiñamos todo. Había o pote, mas había a lareira. A máis había a boca do forno. Todo xunto. E tiñamos un bastantiño, porque antes quitaba o pan, había un bastantiño para poñer o pan. Quitaba o pan do forno, tiñase dereito, e tapábamoslo con uns manteliños, porque como se quitaba a 1 da noite, e ben tapadiño cas mantas, hasta outro día, a madrugada que se marchaba co pan. Rapaz, este é pan de enfornar. E porque quitábamos o pan, mas botábamos con esta, non hai outra cosa, mas arranca. Arranca de andar co pan era este. Ah, ahora, se che dixen, era de andar co pan. Andabas co pan e despois a hora e media, menos de hora e media nos quitaba o pan. Este era para enfornar, para quitar. Enfornamos con ela, mas quitaba o pan. E esta era para andar con el. E pois tiñamos outro para quitar a brasa. A máis tiñamos o bardoiro. E non había outra ferramenta antes. A pá, arranca e o bardoiro. E o sescadoiro, acordame fora, o sescadoiro é para quitar a brasa para os lados. É un pau, muller, é todo madeira, un pau da eira, un pau, perfeito. Para quitar a brasa para os lados, había que ter un sescadoiro. E o sescadoiro chamaba yo, opa, mira que non me puñera. O sescadoiro. Chamábamos o miolo. Antes querían miga, querían, agora é miga, antes é miolo. Ai, dame un pan, ai non, dame con miolo, filliño, porque as das sopas. Claro, querían, por eso había que facer esos pans grandes, porque este pan non ten miolo, eh? Este pan non ten miga, non ten, non chamanlle miga agora. Pero este non ten miolo, pero había que levar pan grande porque a xente quería miolo para facer sopas, sabes? E daquela había que facer un moito grande, que este non ten miga, non ten miolo. Ten corteza. E ainda este é alto, eh, para agora. Para a xente de agora ainda é alto, porque non quere miga. Pero bueno, agora cambiou, hai que o que hai, non? Pero é así, antes era así.